Estamos na presentación do primeiro rally mixta de Xalla. Creo que o primeiro que debemos decir que consiste unha prueba de rally mix. O rally mix é unha combinación de velocidade en terra e asfalto, a proporción que lle corresponde en cada prueba que fagamos. Ten outras particularidades, como é que non ten tramos de enlace, faise sempre o mesmo tramo. Neste caso, o formato permite facer 3 pasadas o sábado e 2 o domingo. Sálese sempre dun parque de traballo, faise o tramo de velocidade e volves a entrar no parque de traballo. Non hai controles horarios e, bueno, hai un reglamento particular da prova que está aí a disposición de todo o mundo. Falando xa concretamente do que é a prueba aquí de Santa Comba, por desgracia da Santiago Concello, señor alcalde, os concelleros que estades aquí, polas facilidades que nos estades dando para poder levar a cabo o desenrolo desta prova, e a Federación Galega, que sempre está aquí apoiando todo este tipo de iniciativas e de probas. Comentar que o tramo aquí de Santa Comba é un tramo de 10 km por centros, máis ou menos, donde maioritariamente un 70 bastantes por cento é en terra. O tramo, xente expertos que o viron, ten de todo, ten zonas máis rápidas, máis lentas, zonas para pilotar, zonas para pasar como se pode, e eu creo que despois xa das 5 pasadas, pois supoño que sempre gana o que máis corre, o mellor, e un pouco que ten tamén a sorte sería de cara. Decir que aquí van estar os pilotos que están seguindo estas probas, están todos os top 10, adiantarvos que estará Perfecto Galviño, estará toda a escudería Tino Racing, estará Pardo, estarán asturianos, estará xente do Bierzo. Estamos pendientes da confirmación de algún portugués, supone que xa mañá nos dirán algo, e a veces, creo que mandaremos unha inscripción entre 40 e 45 coches, creo que é óptimo para manexar e para ver, e nada máis, pouco máis, de esperar a que cheguemos aquí e empecen a sonar os motores. Bueno, eu quero agradecer moi en concreto o esforzo do señor alcalde e o equipo de goberno por o apoio decidido por este deporte, por o automobilismo sano en hora, en unha vila que leva moitos anos involucrada con o noso deporte e que hai unha grandísima afición. Creo que isto ven a complementar o que é a actividade do autocross, é un complemento, é unha nova implantación no automobilismo galego, somos pioneiros na Península Ibérica. Isto foi copiado dun campeonato que teñen en Irlanda que ten moitísimo futuro. Isto vai ser o futuro porque é o automobilismo low cost, o automobilismo barato para que a xente poda iniciarse ao mínimo costo. Pódese participar, como dicía o señor asente de tráfico, pódese participar con coches dados de baixa, non do plan prever, evidentemente, nin do PIB, pero sí de coches dados de baixa, sin documentación, sin seguro, xa que a salida e a chegada é no mesmo sitio e non hai treitos de enlace. Isto o que fai abaratar moito o custo, a xente pode participar cun vehículo que inclusive o pode facer na casa. Evidentemente estamos falando dos que empezan por abaixo, dos que queren saber se o automobilismo deportivo lles gusta ou non lles gusta. Evidentemente hai outra clase de xente que vai a gañar a competición e vai a gañar o campeonato e hai moitísimo nivel, pero nós queremos compaxinar precisamente este o espírito do que é un rally mix, da xente que se inicia, que a xente que quere participar nunha especialidade nova, nunha especialidade aceitada para todos os bolsillos e, sobre todo, que, por o que vemos, aos cidadeiros lles encanta. Estamos nos comenzos deste campeonato, levamos 2 anos, esperemos que por ano que ven sea o ano da implantación definitiva, que sea un campeonato. Este ano tuvemos moitos problemas con montes, que a propia Consellería, por os incendios, tuvemos que paralizar o campeonato, temos que facer un campeonato, creo que o idóneo é facer 3 probas a principio de ano, deixar o período estival por culpa dos incendios e
O señor alcalde sabe que inclusive hai moitos problemas para os camións de bombeiros que teñen agora os propios concellos, que teñen compromisos e teñen compromisos ca propia Consellería. Entón estamos todos atados un pouco de pés e mans. Vamos ter un final de ano moi complicado, vamos ter prácticamente 3 rallies seguidos en 3 meses, porque no verán non podemos facer eventos deportivos. Creo que para ano que vemos ter 3 probas a principio de ano e 3 a final de ano, e vamos deixar o período estival. Inclusive, evidentemente, cando pedimos os permisos, temos que acompañarlos con informes de ingenieros de montes, da propia Consellería, e se hai masa arbórea, temos moitísimos problemas. Entón, o que temos que ver é estudiar ben o calendario para ano que ven, facelo máis axeitado e, sobre todo, compaxinalo cas exigencias da propia Consellería de Montes. Isto é, a grosso modo, eu simplemente quero reiterarme, este ano quero decirvos aquí que este ano vámonos implicar aquí, vamos facer a gala do automobilismo galego no mes de febreiro do ano 2016, que sempre se vai a temporada pasada. Vamos a traer a todos os premiados aquí, vamos a ter a nosa gala e a nosa festa aquí, ademais, con moi boa acollida polo señor alcalde e o seu equipo de goberno, e simplemente decir que vos estamos agradecidos, que estamos a recíproca e que estamos con débeda con este concello. Esperemos facer unha gala con moita xente, como a facemos todos os anos, é multitudinaria, ven todo o mundo con moitísima ilusión, despois de pelexar toda unha temporada deportiva, veñen os campeóns, e os que non puderon, veñen a ver o que poden conquerir ou conseguir para a temporada seguinte. Temos unha gran familia de automobilismo, vamos vir todos aquí, en febreiro, vamos a facer extensivo a todos os veciños desta vila, para que veñan a ver o que é o automobilismo deportivo, como se celebran os campeonatos, como se entregan, e evidentemente vamos ter un pleno de un cheo. Nada máis, desexarnos a todos que pasemos un feliz fin de semana de carreiras deportivas e que podamos disfrutar todos delas. Deixo a palabra para que cerro o acto ao señor alcalde. Moitas gracias. Espero responder a esas expectativas que depositades en nós para poder facer este acto todo o que se merece o mundo do automobilismo, tanto no tema no mes de febreiro da gala vosa anual. Reitero o noso agradecemento por confiar en nós para facer un evento desta categoría aquí nun concello tan pequeno como a Santa Comba. E polo que respecta tamén a proba do Rally Mix, o mesmo digo que é para nós un orgullo poder colaborar con vos, ca escudería HC, contigo, Iván, como presidente da Federación, pois darches gracias, porque creo que Santa Comba vai abrir un camiño e un camiño que pode ir a máis. É dicir, estamos iniciando algo que non tiñamos e algo no que confiamos tanto Iván como a nós de que pode ter moito futuro aquí, que é unha zona onde vemos que de sempre tivemos tradición disto do mundo do motor. No seu tempo tivemos probas do campeonato de motocross a nivel nacional e agora temos o noso circuito que, bueno, está aí, que tal como están as cousas é moi difícil manter os circuitos, non sendo estes grandes que xa se autofinancian eles solos. É unha vila pequena como a nosa, pois consigue ter as súas pruebas ao ano e é un esforzo que é debido á tenacidade e ao tesón de moitas persoas aquí xalleiros que lles gusta o mundo do deporte. Justamente aproveitando esa afición que había, este ano decidimos facer algo máis, algo tan espectacular como iso que vedes aí nas imagens, que se Dios quere e o tempo acompaña, pois supoño que estará todo cheo de xente e virá moita xente de fora para ver este espectáculo único. E único digo porque realmente é novo, é prácticamente novo, iniciouse o ano pasado. Sí. E espero que o teñades en conta para futuras edicións, seguir contando con nós para seguir volvendo a facer este evento. Por iso pon primeiro Rally Mix. Porque xa o primeiro moitos, e ese é o que esperamos. E nada, acollervos aquí como se fora desta vila. Que, de alguna maneira, xa levamos un traballo aquí codo con codo, aunque parece que isto é só un día ou 2 días, para chegar aquí houve moita xente que tuvo que vir moitos días e algúns colgarse da antena. Moitas gracias.
Sabes que a nosa xente implícase, unha xente, somos unha familia de automobilismo, unha xente que se implica, se integra, están aquí integrados, é unha xente que ven a facer con moitísima ilusión o evento deportivo, vai vir moita máis xente a traballar. Evidentemente queremos tamén que a escudería de aquí esa motor que tamén que se implique para que eles vayan vendo o que se fai e depois que se o recambio e o relevo desta cousa. Se siguen necesitando axuda como se necesita no autocross, van a ter, porque a Federación somos unha grande familia, aquí hai xente de toda Galicia que vai traballar por bocadillo, o sea, máis por afición, simplemente por ter afición, por vai a traballar, pasa un fin de semana e cando se acaba unha simple palmada na espalda e dando as grazas por volverse para a súa casa, que fixe un traballo encomiable por o cual todos os xiareiros de Galicia e do norte de Portugal e das Asturias e de Cantabria que veñen a ver o que están todos moi interesados en ver que é este campeonato. Pues empezan, ven nos medios de comunicación, ven na televisión, nos medios especializados, e oye, que é eso do rally? De onde sacáchedes? E iso é interesante, iso ten futuro. Todo o mundo, no País Vasco, para o ano que ven, xa van a implantar, xa viñeron a ver, vai estar aquí o presidente, tamén Pavelo, vai estar o presidente de Cantabria, van a vir a ver o que facemos aquí, que somos innovadores neste deporte, cousa que non hai. Entonces, eu creo que isto, tan pronto vim en Irlanda fai 4 anos, pois... Pensaches en Santa Coma? No, pensei en Galicia, creo, para aquí, para casa, porque creo que nós non somos japoneses, pero tamén creo que casi todo xa está inventado e é mellor copiar e mellorar o que teñen outros que facer inventos raros que cando ves que funciona en outro sitio, evidentemente isto podemos extrapolar, podemos levar a xente que corre en autocross tamén poden correr nesta é un complemento. E é unha boa escola de iniciación, como decías ti, porque é un deporte que combina esa veteranía destes equipos que están peleando por arriba, pero tamén os que van por abaixo, como enseñaches outro día, pilotos locales que fixeron ali sus minutos de gloria, naquele caso. Que empezan con pouco diñeiro, pero todo o mundo empezou desde abaixo. E aquí poden non facer, como decías, porque poden fabricar o seu coche, corren na súa casa, corren diante da súa casa, e nada mellor para empezar que empezar rodeado dos teus e ao lado da casa. E despois poden chegar a ser grandes campeóns tamén con esforzo e seguindo nesta carreira de obstáculos, porque cada día máis é difícil encontrar patrocinadoras, encontrar quen apoie este mundo, porque parece que esta xente que é unha xente un pouco, digamos, temeraria, que todo isto sabedes que é un deporte, e é un deporte de xente que ten que traballar moi duro para chegar a facer o día da prueba as cousas que as medidas todas. Eu creo que o único que hai que desearlle é que teñan un feliz rally e que o pasen ben todos. E que disfrutemos todos do fin de semana de carreiras en Santa Coma. Bueno, moitas gracias.